Opa, xentiña boa! Teño un caldiño aquí, que estou facendo, aquí hai por lo menos 3 litros, porque teño un oso, onde hai un oso de caña, mira, pa aquí, que virguería! Isto é saborazo do rico, Para a receta de hoxe non fai falta tanto, isto con medio litro chéganos, pero unha vez que facemos e que está aí cocendo un par de horas, o que intentamos é facer un poquinho de máis para ter de remanente. Os caldos en esta chebo teñen que estar aí presentes, como ten que estar as tixolas, os garfos, os tenedores e todo. Aí, no día a día. Bueno, a ver, non me digades, non? Non hai nada extraño aquí. Fariña, auga, un ovo, unhas sementes, opcional, o das sementes, un atado de ervas, xamón, cousiñas, 4 cousiñas. Queda o ingrediente principal. Algo impresionante, porque hai granxas de caracois aquí en Galicia. Bueno, pois hoxe vamos por aí. Vamos a aprender a facer uns caracois, a limpalos, a como sacar ese produto que estamos aquí, que estamos cansados, que non temos tan aproveitado. Pensade nas algas, Fai un ano e dixo, algas, eso é unha vaca para facer aí as algas. E agora están presentes na nosa cociña. Oye, moitos repixaban o fuciño, cos caracois igual. Aquí imos darlle unha reviravolta e imos a facer unhas empanadillas de caracois en salsa de chourizo. Impresionantes, riquísimas. Riquísimos de verdade. E para caracol, a ver, que nos di o gran Rafa Durán por onde anda, non? Se anda, que sei, por medio do monte, o mellor está nunha batea apañando nele, sabe Dios, a ver onde nos sorprende o gran Rafa Durán hoxe. Rafa, compañeiro, onde estás? Hola, Xoanqui, amigo, oído na Cañiza, chef, en Pontevedra, porque se queres caracois nos viñemos onde están os mellores, concretamente en Comecois, unha granxa de cría e engorde de caracol que quita o sentido, que sabes que eu che levo o mellor produto, que para algo son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Falando de caracois, sabes o chiste ese que di que se chocan un caracol e unha tartaruga, e cando esperta o caracol no hospital, pregúntanlle: que pasou? E di o caracol: non sei, foi todo moi rápido. Este é bom. Some people call me the space cowboy. Yeah. Some call me the gangster of love. 'Cause I'm right here, right here, right here, right here at home. 'Cause I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a joker, I'm a smoker, I'm a midnight toker. I sure don't want to hurt no one. Estou con Laura, que é helicicultora. Que significa iso? Pois a licicultura é a cultura e a arte do caracol, xa que helicicultura vén de helix, que sería o nome científico do caracol, Helix aspersa neste caso, e cultura, pois, da cultura e da arte. Para moita xente, isto dos caracois, hai quen enruga así o morro, que di, ai, caracois, Pero os caracois cómense de toda a vida, quizáis menos en Galicia, hai menos cultura gastronómica de cociñar o caracol, que se comercializa así dentro dunhas redes ou... Sí, o caracol está fresco, está limpo e está purgado en mallas, como estilo mexillón, e nada, únicamente o que hai que facer é darle unha lavada e cociñalos. Cociñalos, como sería a forma máis sinxela? Suele pasarse por tres coccións, que serían como 3 lavados de baba, sí, onde eles desbaban, e na terceira cocción aí onde se engaña o caracol para que sala e se cociñe. Vale. Unha receita que a ti che guste, para dicirlle a xente máis a Xoanqui? A min salsa de almendra con un toque de picante. O picantiño. O picantiño ese que, bueno, o que probou os caracois por aí polo sur de España, ben, a min gústame. Xoanqui creo que vai facer empanadillas de caracois. Tamén moi boas, sí. Estaremos atentos, non? Sí. Xoanqui, vale che non. Hombre, material de Pois aí primeira. os mandamos e a ver que faz. A ver que faz, que estaremos atentos. Graciñas, Laura. A ti. Emprendedor, xente guapa, xente moi guapa, que aposta aí por estes produtos, arriscando, cuidado que os galegos somos, acentou a cocida nada máis. O carallo, aí temos que sacar partido a todos estes, antes que facíamos que salgas e todo. Bueno, non me enrollo, mirade, primeira auga. A primeira auga, metemos o dediño así e digo, ai, que ajustiño se está. Eu non metí o caracol, metí a meu aí, tipo jacuzzi. Esa é a temperatura, vale? Bueno, pois agora, estes caracois embarcamos con eles para dentro.
nesta primeira auguiña. Morniña, van soltando, van salindo fora. Que fan ao salir fora? Todas estas porquerías, todos estes bichiños non son bichiños, son trociños da cuncha e demais que vai quedando por aí, vai quedando aí no fondo da auga. Por iso cambiamos hasta 3 veces. Ben, o principio foi o purgado. No purgado, o que se fai é mantelos todo ese tempo para que boten fora. Estas 3 augas que imos a cambiar agora, o que vai a facer o caracol é salir un poquinho para fora porque está moi agustiño e tal, pero sin darse conta, van a caer e van a morrer en estas 3 augas. Despois, unha vez que estén mortos, é cando comecemos a traballar con eles. Aí xa podemos meterlle a fervedura de 1 hora, 1 hora e cuarto, aproximadamente, por aí. Vale? Non a lume baixiño, cun atado que teño aquí, un atado de ervas, e por aí voi o asunto. Vale? Ahora, o único que imos a facer é esperar aquí, mirade, 2 minutiños, 3 minutiños, vedes como están saindo, están a gustiño, comenzan a sair, xa os temos fora. Por qué? Porque senón, métense dentro da cuncha e despois apaños, vai buscalos aí dentro, se eres capaz. E todos, bueno, pois todos estes anaquiños de cáscara que vemos aí, todo eso, mira, vamos a cambiar a primeira auga, e vades a velo xa, Collemos aquí un cunco, aquí, unha escumadeira, aquí teño, e mirade, xa verás, quitamos, aí deixamos así, que solte a porquería, e quitamos. Isto 3 veces, repito. Xa están fora, xa os temos aí medio xa adormicidos, pero creo que vexades a cantidade de porquería que ainda saen, vedes? Aí. 3 veces. E despois comezamos a cocelos despois destas 3 veces. Bueno, vedes, verdad? Eu penso que sí. Mirade esta auga. Vedes toda esta porquería? Bueno, pois isto 3, 4 veces, a que precisen, vale? Retiramos e fora. Cambiamos a auga. Bueno, este proceso, a ver, vou chiscar un ollo e xa retomamos con eles limpos, non? Veña, hasta agora. Ben, mirade, vedes? Está comenzando a levantar o fervor e facemos un escumado. De feito, eu o que vou facer, bueno, sempre é moi doado, cun coador así, e facemos así e xa queda a escuma así. Xa queda un pouquiño de auga nun cazo, penso que xa sabedes porque explicamos moitas veces en esta chevó. E así imos escumando. Bueno, pois isto vouno facer 2 veces. Isto voulle cambiar agora a auga e vou facer levantar outra vez o fervor, escumar outra vez e cando metemos as ervas, e unha vez que metamos as ervas, aí deixamos cocer 1 hora aproximadamente. A ver, o xeito, digo 1 hora aproximadamente, porque cando pasa 1 hora eu collo un caracol e collemos un escarbadente, miramos e tal, e sacamos e sale ben, xa solo estar cocido, Nunha hora mellor cheja, vale? Pero se vedes que está un pouquiño duro aí de tal, bueno, pues como calquera carne, igual. Moi ben, pois nada, o chisquiño dun ollo, e vémonos agora. Vale, témonos cocidiños, e ben cocidiños, 1 hora, 1 hora xa o fixemos. Salen perfectamente, están todos aquí fora, isto é importante. A partir de agora é cando comezamos a traballar cos caracois. Digamos que a partir de agora é cando comezamos a facer a receita. Vale, quedan aquí 4, bueno, veña, chejan. Veciño! Hola, Isa! Que traes aí? Traes a prova do viño da casa, dreitiño do pipote da vendimia deste ano. Caracois! Caracois, que tal? Nunca mellor dito, que faz? Caracois. Eso dicían nos cómics, o de caracois. Bueno, deixo a prova por aí, mira. Cousa rica. Mira como salen todiños, están ben cocidiños, ben limpiños, cousa rica. Bueno, se saenche ben, oiches? Mira, vamos a facer unhas empanadillas, que che parece? Ah, bueno, mellor para... Oye, ese viño que? Este é É o teu? É do teu, sí. Bueno, é novo.
É novo, é noviño, é fresco. É fresco, Os de primeiros ahora. da vendimia. Oiches, traes a prova. Pois mira, ti sabes que esa masa de empanadillas ti como faz? Non lle botas un chisquiño de viño? Sí, botolle un chisquiño de viño. E por que non faz? Que así facemos as empanadillas, poño o meu... O que, a masa? Queres que te faja a masa? A masa? Sí. Bueno, a miña maneira, A túa maneira. Como a fajo de toda a vida. A ver, a mí Ben. enseñoume miña aboa. Eu Xa non está. teño cantidades. Tía, que canto tes? Canto hai Garantía de aquí? calidade. Aí hai medio kilo de fariña. Vale, pues chéjame, sí. Sí? Medio kilo, veña. Que necesitas? Pois fajoche Que eu- precisas? A ver, eu botolle, mira, medio kilo Sí, de fariña, máis ou un menos. pouquiño de sal. Sí, Estés sí. por aí, non? Ah, xa está. E botolle un pouquiño de... De viño? De viño, E un de pouquiño auga. de auga tamén. Joder, e punto. E Nada listo. máis, eu fajo así, Fas eu así? fajoche. A mí Bueno, parece pois deixame, a ver, unha cacharrada Mira, aí. as cacharradas tes... Mira, aí tes un Vale, punco, moi que ben. máis precisas? Ti pide, por esa boquiña. pide. Nada, así. Así? Vale. Sí, o sea, unha masa normal, ti queres unha masa normal Unha e masa, corriente. empanadilla, sí. Bueno, pois na A da miña tua casa, avoa, eso é o que queiro. efectivamente, na miña casa faise así. Porque miña avoa cociña a ollo, eu tamén, moitas veces, Mira, sabes? é o xeito, pero eso é experiencia. Eu cando digo de que quedamos... A ver, un pouquiño de sal. Ben. Bueno, a mí non me gusta abusar do sal tampouco, Tamén, Vou a arrimar sí, hai aquí que- así. sí, E hai agora, que espera, medirse. déixame remexer, a ver Dalle. que tes por aquí. Mira, esta. Ben. E agora mistura así o sal. Bueno, non, mellor a ti este chinda máis carjadiño de sal, pero... No, Eu eu botolle tamén no pouco. xusto. Aparte, sabes que esta salsa leva un poquinho de picante, leva A algo. ver, Ti fai o teu. Un poquinho Veña. de viño. Eu o que vou facer aquí é xa poñerme Faz a de rostir viño. un pouquiño de cebola. Vale, para facer esta salsa. Aquí, a cebola, sabedes que temos que meterlle xa... A veces bueno, vou decimos poñendo que aquí un quede pouquiño de transparente. auga para facer. Ben, Pero preciso aceite tamén, ben. Un Unhas chisquiño, non? cucharadillas de- 2 ou 3 culleradas, ben? Sí, sí. Vale, xa sei por Home, onde que va. hai medio kilo, de... Ideal. Sí, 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 sí. Mira, unha, dúas, como a 4 culleradiñas. Ou isto, Vale. cada un vai no vendo a ollo. Ti Vai tens que no ir vendo. remexendo. Vale. Esta fariña de trigo, non? Que era? Sí, é de trigo. Ah. Eu tamén a fajo con fariñas modernas, destas que hai agora, de Ai, sí. espelta Oye, moitas veces misturas, verdad? e misturo avea, fariña de avea, fariña de espelta. Fajoche mezclas por aí, mira, que ainda non me chega. Vou poñer un poquinho máis de auga. É o de millo clásico. É o viño, botaxe xa. Oh, O viño. si, un churriño na Un máis. chorrillo. Ben, sí, moito non. Non, para que lle deu justo, mira. Que empave aí o viño. Se pasar as mans, un poquinho máis de aceite. E ao Ben. igual xa paso as mans, Vale, cando queires tes un rolo aí abaixo. Porque este sí, Ti na túa casa estás, é un pouquiño de auga, total. Non quero dicilo moito. Escaleiras para arriba, Toro por o peido, Que colle dices da túa casa, se queda aparece xa aquí. escaleiras para Hai baixo. que ter cuidado. Mira, Sal, aquí temos. sí, eu xa non lle boto máis, aquí. Ben. Oye, gústame que traballes aquí conmigo. Está terte aquí Elo. o carón facendo as cousiñas. Por lo menos jases de cando levo os tapes, o jano claro. un pouco. Veña, axudarche un pouquiño, mira para aí. Dáseme peja aquí, ainda vai Mira. precisar máis auga. Eu voume un pouquiño a pouco botando o que me pida a masa. Ben. Porque Ben. despois pásome. É que, bueno, repoño de fariña. Tes máis fariña? Teño aí detrás, teño. Moi ben. E ora? Ai, mira que ben, Imos lá ves? Oye, amasando. pois vas ben, Bueno, é rápido, Queres un pouquiño máis de fariña? Non. Non, Que verdad? crees? Si non tes aí, na parte de arriba. Pásame pejando así as mans. Ai, pero así ben, Eu penso que así vai ben. Bueno, polo menos faz moitos empanadillas. Aí vai. Fajo máis empanada. Máis empanada que empanadillas, Sí, non? gustanos máis. Xoan, que vai me facer falta Dime. un pouquiño máis de fariña. Un ao mellor, pouquiño ainda- máis? Bueno, non sei, deixa aí, Oído. mira. Non, pide, Non. Ti pide, non? Xa to- Ai, non. Está perfecto. Estaba pensando, sí, tô hai na que Mira traballar para aí, un raíña, pero pouquiño. eres unha crack. Sí. Ui, que xa teño masadora, Que non gasto en luz. Xa Ai, teño, non. xa verás. Que vai moi Xa verás a caro. partir de ahora. Isa, Xa xa facer unha ves. empanada. Mira pa aí. Bueno, Con justo. caro que vai a luz. As empanadillas tamén as fajo. Ai, vive chifirán, sabes onde as fajo? Ao forno. O forno, sí. Eu hoxe Ben. tamén fago o forno. Pois é que gaita Fritidas están ricas. Carai, hai que medirse xa. Xa non sei. Hai que poñelas ao sol, para que torren un pouco. Chiquillo, imos chegar, hasta ese imos chegar, madre mía. Madriña querida. Bueno, pois, isto xa Dime. está, biches que, bueno, eu fago así de toda a vida. Oye, perfecta, iso. E miña Moitas avó xa grazas. veu así, vas calculando a olla as cantidades. Moi Ela ben, enseñábanos así, Oye, de moi verdad. ben. E agora Sí, deixala señor. repasar A ver, un déxame pouquiño. tocar, déxame tocar. Mira. Oye, blandiña, perfecta, Isa, de verdad. Sí, mira para aí. Oh, que isto, a mí me gusta moito amasar, oh. Eres un- De toda a vida.
Bueno, Está a pois, masa. veña, deixo xa aquí, Vale. que le vedo un pouquiño. Ves? Bueno, así, que te así, morniño un pouco. Ajá. Ala, vou lavar as mans e marcho. Mira, Marcha. este cachiño. Xa te vas. Si, ó, marcho, teño cousas que facer, Ainda que che pareza que non, Has de vir despois, xa verás. Xa Bueno, te deixo despois- vir, cando empanadilla este lista. Despois volvo porque oiches, os caracóis chamanme moita atención, A Oye, vir, mira. eu non consumo deso, daquela despois Mira, vou vir. vouche dicir, sabes? Mira, a min os caracóis, oye, na casa o fajo moito co meu fillo, sabes? E fajo esta salsa exactamente, e non o quito da cuncha. Como moi directamente ben. da cuncha. Bueno. Si fajo cas empanadillas é precisamente para que a xente, home, pois non os ven. Entonces, xa a conciencia esa de que non ven, dice, morden nada máis, porque sabes que están moi bons. Con esta salsa están moi Moi bons. bons, bueno. Bueno, vouche dicir, esta vez Daquela despois veño pido por cheu unha- que baixes. Vale, Vale? veña, veño De despois verdad, por unha pídoche, empanadilla. por favor, baixa, baixa. Vale, veña, hasta agora, chao. Adeus, chao. Adeus. É moi riquiña, Sí, a veces, mira, oye, soluciona se me di mañán, Mancha masa aí enseguida, non é complicado. Facer unha masa, é un rustrido menos. Vale, veña, tiramos, temos a masa feita. O que hai que facer ahora é estirala, e unha vez que teñamos estirala, collemos un cunquiño, como pode ser, por exemplo, este un pouquiño máis grande e tal, dependendo do tamaño, e aquí temos un cortapasta. Sin máis. Isto vou facer aquí. Xo aparto daqui, isto fora, que xa non precisamos, que máis cousas, isto que estei rustrindo. Isto sí que imos precisar. Un pouquiño de viño vai a levar esta salsa. E o único que me queda agora é botar o allo, que vai para dentro. Esta ceboliña rustrindo. Que rustra ben, Ben. Plato sufridor, váleme este perfectamente. Teño isto e isto que vou deixar aquí. Aí. Este plato váleme. Moi ben. A pela fora. Hoxe non interesa esta pela. Outras veces botamos enteiros, que é o abrigo, é o que protexe o allo para que non se queime demais cando se facemos os arrostridos ou cando metemos no caldo, pero neste caso non, aquí evitamos. E despois o chile, que dependendo de vos, así irá, vale? Mais ou menos picante. Eu voulle botar estas dúas puntiñas. Por que fago a puntiña? Cada un, o ideal é controlar os chiles que tedes na casa, pero a parte de arriba onde están as sementes é onde pega máis tralla. Se botos aquí estas dúas puntiñas, o que consigo é un picor, pero un picor decente, sabedes? Suaviño. Digamos, para todas as idades. O picor para o neno, a nena, o avó, a avoa, e que todos digan, ai, pois como os callos. Claro, canto botamos de picante os callos? Depende dos nenos, os avós, que haxa. Aquí, vamos, aquí temos a xente ao redor que, vamos, están todos musculados. Eso podes bichar picante que queiras. Veña, adentro. O chile, así, e para dentro. Aí está. Isto, fora. Vamos limpar un pouquiño, que teño isto feito un desastre. Este teño trapo húmido e limpo. Ben, e ben. Fora. O tomate este. Imos darlle unha volta. A ceboliña, vedes? Comeza xa a coller unha tora aí, unha tona bonita. O recendo xa comeza a cantar tamén, aí como nos interesa. Torradiña. O teño no número 8, Vedes que casi non hai aceite? Lembrado, o aceite está aí, o que pasa é que non o vemos. Xa virá, sen preocuparnos. Un tomate, veño un tomate. Un ou dous tomates, non sei aínda cantos. Un mirar a ver. Temos lavadiños, quitamos pedúnculo, aquí podemos relar, ou podemos meter aí directamente. Neste caso, imos meter aí. Probablemente despois é cando decidimos como vamos a facer, si o queremos pasar polo pasador de puré ou queremos a salsa así, en bruto. Probablemente o escolla deixa así en bruto, Daros conta de que é unha empanadilla. Mola toparse con eses anaquiños de cebola, Mola moito. Vale, entón por aí vai. Así,
así e así. E todo isto temos que rustrilo, cozalo ben, e facelo ben cocidiño aquí. Toda a auga deste tomate que se evapore. Este está moi maduro, moi maduriño. Bueno, é o que fan as salsas. Tomate, este verao. Moitos a tomate, non sei, pero na horta saliron tomates da pala. Moito gazpacho fixen, moito. Metín na neveira con eses tomatiños maduros, conseguín cos cativos lles gustara, conseguín ese punto suave do gazpacho, porque o gazpacho é o que tira para atrás moitas veces, cando temos un exceso de allo, un exceso de acidez. Se chegamos a controlar iso, o digo porque en Andalucía se come moi ben, pero aquí somos máis finos, somos máis puros no pagal, temos que adaptar o gazpacho ao noso pagal. Bueno, mirade. Veña, que salto dos caracois o gazpacho, calquera día meto vodka aquí xa nunha receita. Todo se andará. Tomatiño. Eso. E iso. Pensade, por favor, pensade. É o recheo dunha empanadilla. Controlamos o líquido. Que non quede enchoupado todo iso, De todos os xeitos, agora, o que vamos a facer con chourizo, que vamos a abrilo, o que vai facer tamén é espesar un pouquiño máis, toda esta salsa. Temos que controlar todo isto. Un tomate chéjanos, era grande, era dos bon. Esto fora. Limpamos a táboa. E agora xa estou máis tranquiliño e xa podo traballar mellor. Ben, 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 os escarbadentes, aire con eles. Remexemos, sigue no número 8. Temos sal. Pementa non lle botamos, pero vamos a botar. Mirade, queredes unha cullerada de pemento doce ou pemento picante? Meterllo, sin fallo. Queredes meterlle un chisquiño de comiño? Meterlle. Un pouco de pementa, que non falte. Aí, 4 voltas. E todo isto que se vai a facendo. Aí, despaciño. Ben, xamón, que vai no último intre, xusto un pouquiño antes de retiralo, e o chourizo. O abrimos, a ver si sale. Depende da tona, ya quitamos ou non. Si está... Nada, ese non paga a pena quitala. Vai para dentro. Aí vai. Moi ben. Vale? Todo isto desfaise, Ben. E ben. Vale. Sal xa puxemos na cebola para que rustrira ben. E ora si, en anaquiños así pequeniños, todo isto vai ir desfacendo. Bueno, con respecto ao pemento, decía antes, pemento doce ou pemento picante. Pensade que aquí hai pemento, digo picante, máis ben que doce, por si nota de chile ou calquera historia, porque tamén podedes evitar, se o temos no chourizo. Está cargadinho de pemento. E agora isto que se cociñe, o chourizo que se cociñe, sen problema. O que non queremos que se cociñe tanto é o xamón e evidente o caracol, que xa o temos cocido, xa levou 1 hora e media. Ahora, isto, aí, e para dentro. E aquí o que me queda, compañeiros e compañeiras, é formar esta salsa. Vou rustrir un pouquiño máis, que se desfaga un pouquiño máis o tomate, e despois vai por este orden. Media cunca de viño e media cunca de caldo. Vale? Esperade porque casi o teño. Espera que o teño e xa o vedes. Iba a chiscar un ollo, pero non. Porque xa o teño. Ahora, o viño, evidentemente, se botamos o caldo antes co viño, é moito máis complicado nunha cocción corta que se evapora o viño. Outra cousa que, por exemplo, cando temos unha cocción de 2 horas con as legumes e demais, non? Aí non hai problema, aí o alcohol vai se evaporar seguro. Pero en estas, onde estamos aquí en riba, onde temos 20 minutos para facer isto, importante meter o viño antes. Deste xeito, evaporamos o alcohol e despois o caldiño. Fora. E aquí temos
un escoador. Pódese botar tinto, Esta é unha salsiña que vai quedar un pouquinho oscura e tal, non hai ningún problema. Podemos botar tamén un chisquiño de coñac. Antes do viño botamos un chisquiño e se queredes incluso flamexades un pouquiño, queda caralludo. A ver, a historia aquí é coller sabor. En realidade, o caracol, por sí, así, cocido só, non é unha nécora. Vale, non sabe así. Entón temos que cargalo, non, de sabor. Por eso é importante meterlle todos estes ingredientes e por eso poño tanto interés en explicarvos como se fai esta salsa. Precisamente para meterlle, pois, o que chaman o rock and roll, o sabor. O viño temos fora xa. E agora, o caldo que temos aquí quentiño. E todo isto deixamos evaporar, que se vaya cocendo e buscamos a textura ideal, vale? Deixamos cocer todas estas verduriñas, non tapamos, deixando que se evapore todo este caldiño, que busco o espesor, e xa podemos encheles empanadillas. Chiscovos un ollo. Vou coller, estirar a masa, partila, rematar de facer esta salsa e vémonos agora. O arrecendo, xa metí unha culler na boca. Que rico! Ben, aí, as obleiñas, vedes, facemos así, recortamos e tal, a man, todo. E, bueno, isto é outra forma de pechalas. En vez de pechalas con un garfo, vale, subimos así, e pechamos así as esquiniñas, vedes? Bueno, pois é outro xeito, para que aprendades nada máis. Mola que queden irregulares, vale? Mola que esteñan, que non queden todas iguais. Home, se quedan todas iguais, se quedan facer perfectas, vale. Pero eses rollos de crocante que queda ao final, cando con estas cousiñas para arriba, eso mola moito. Vale? E aí cando non tiramos para nada a masa, as beiras das empanadas e non sei que, aquí non. Aquí cando queden así irregulares é cando máis aproveitan, quedan moi, moi ricas. Veña, a última. Desde logo, de verdade, é un pratazo, Está riquísimo, esta salsa está riquísimo. Arrecende moitísimo ao chourizo, entre o chourizo e despois o salgado do xamón. Sabedes? Maravilloso. Pechamos, se quedes pechar do xeito convencional, pareceme perfecto, Garfo e aire. Pero así non me deixades que non queda chulo. Quedan uns petiscos estupendos. Así, irregular, por favor. Facédeme caso. Que quede ben pechadiño e listo. E para dentro, así. Ovo. Pintamos cun oviño. Ben. Isto xa é de primeiro, non? Calquera que fai a empanada. Bueno, cuidado, é moitas veces as empanadillas, neste caso non teño a zaragallada con pemento doce, pero eu cando fajo a empanada moitas veces pego unha pintura con ese aceite de escoar a zaragallada que ven con pemento doce e dalle outro crocante e paso do ovo, non lle boto ovo. Se queredes botade esa zaragallada que tamén queda moi ben. Pero bueno, aquí nesta cheboxa vedes que facemos as cousas según veñen. Temos ovo, Vale. Dalle outro color, Outra cousa para que sirva o ovo é para o que facemos por o seguinte paso, que tamén é un toque moi, moi chulo. De feito, teño feito que é meterlle as sementes de sésamo. Pero teño metido sementes de xirasol. Tamén se quedan. Despois hai envases que te venden mix de sementes que tamén son moi interesantes na cociña. Non solamente para as ensaladas, sino para que queden así por riba dunhas empanadillas, facelas un poquinho máis atractivas. Tamén quedan moi ben. Bueno, veña, adiante, deixate de falar. Xa teño forno aí que está pedindo a 180 grados que lle metamos estes petiscos. Vale. E a última. Moi chulo. Ben. Listo. Fora. Aí, que peguen aí. Aproximadamente entre
30, 35 minutos han de estar listos para comer. Ao forno con elas. Adiante. Agora sí. Chisquiño dun ollo e vémonos aí, na esquina da mesa. Ata agora. Caracois, o rustrido perfecto para facer unhas empanadillas. Para facer a masa, mesturamos a fariña co aceite, o sal, a auga e o viño. Cocemos os caracois cun atado de ervas aromáticas despois do proceso de limpeza, durante 1 hora. Nunha tarteira, rustrimos as verduras e o chourizo. Incorporamos o viño e o caldo e deixamos cocer 15 minutos. Engadimos o xamón e os caracois. Cocemos uns minutos máis ata que teñamos a textura da zaragallada. Montamos as empanadillas, pintámolas con ovo, enfornamos durante 25 minutos a 180 graus e listo para comer. Bueno, ahora non me digades estes, os que tomades os caracois e dice, aquí xa non vedes o bichiño, aquí non hai disculpa. Si non se vos dice nada, dice, probad estas empanadillas. Colledes, metedes na boca e dices, oi, que ricos, que ten, en fin, caracois, toma xa. É un xeito de facelas, están moi boas, xa fixemos algunha vez, traballamos co chourizo, integrando nunha salsa e demais, sube para arriba, ten o pimentón, ten todos estes recursos que nosotros temos aquí grabados da nosa historia gastronómica, como pode ser o xamón, o chourizo, a cebola, o alliño, todo eso, unhas especias, o aceptamos. Si metemos este bichiño dentro, que é tan noble como a mincha do mar, como o caramuxo, igual, aquí temos un pratazo. Unhas empanadillas que, como din por abaixo, non? Os dos caracois, que quitan o sentío. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.